informe emitido polo Departamento de Urbanismo localiza lagartóns dentro da rede Natura 2000, o que impide a construción da cidade do Moble na zona de lagartóns, segundo un comunicado da Asociación de Defensa do Val do Liñares. Motivo de encontro, ainda xogamos un partido de fútbol, e aí estará esa selección de mestres fronte á selección dos traballadores do Concello, o 28, ás 4:30 da tarde, no campo de fútbol de Figueroa. Por suposto, un evento público totalmente aberto, é gratuito, a todo mundo que queira asistir, e que queira presenciar ese encontro, e a todos os xogadores que O vindeiro martes 29 de decembro presentarase na sala de exposicións de Caixa Nova o último traballo da miscelánea histórica do Museo Manuel Reimóndez Portela. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro.